os parabéns, porque como en cada un dos pasos que imos dando cara adiante, sin lugar a dúbidas, son os distintos colectivos de afectados e de afectadas as que consiguen derrumbar este muro potente que está a ser o Partido Popular. Poderíamos ter dous grandes titulares respecto do que lle pasa ao Partido Popular en España e ao Partido Popular en Galicia. Seguramente o primeiro sería que o Partido Popular en España vai á deriva. Non saben que facer. E deste xeito soamente se entende que permanentemente en tempos de horas estean rectificando sin saber moi ben que facer cada unha das súas políticas. Por tanto, sin lugar a dúbidas, isto é unha situación de absoluta inseguridade para as xentes de ben deste país. Pero en segundo lugar, sí que podemos dicir que o segundo titular respecto do señor Rueda e do Partido Popular de Galicia que dirixe a xustiza, aínda que non con consellería propia neste país, que dende logo son máis papistas que o Papa. E digo isto porque na pasada semana, na Comisión Primeira, esta mesma voceira interpelou ao Director Xeral de Xustiza sobre esta cuestión e dende logo eran os campeóns de defender o que fai o señor Catalá seña ao precio que seña, por tanto, os máis papistas que o Papa. Pero certa verdade é que algo hai de novo, eu acabo de constatar con todos os sindicatos que é certo que hai contactos, aquí está a propia nota de prensa, todos os sindicatos de todo o Estado implicados nesta negociación, parece que están, que son susceptibles a dar un paso cara atrás e parece que están, que son susceptibles, como se anuncia públicamente, a derrogar o Real Decreto Lei 8/2014 e mesmo tamén a Lei 18/2014. Supoñemos que isto que se expide do Ministerio de Xustiza e mesmo hoxe neste mesmo intro está comparecendo na sesión de control do Senado o señor Catalá, esperemos que señan serios e que, dende logo, cumplan co que están dicindo nos medios públicos e mesmo que lle están dicindo aos sindicatos do conxunto do Estado. O que pasa é que a cuestión, efectivamente, claro que hai que votala aquí no Parlamento e hoxe mellor que nunca, porque se isto é así, supoñemos que nas bancadas do Partido Popular van votar favorablemente a esta iniciativa. Si é certo que teñen vontade política, como está reflectindo o Ministerio de Xustiza respecto a esta cuestión, pois supoñemos que van dicir que sí a proposta que se trae pois a esta Cámara. E supoñemos que vai ser así, sobre todo que rectifiquen as súas políticas. Porque sí que quero lembrar unha cuestión que é preocupante. É dicir, aquí había dous nichos de negocio. Un negocio que era propiamente a traslatio a eses amigos do señor Rajoy de outorgar de nada máis e nada menos que ese negocio suculento polo que pasarían a cobrar, aínda que na definición se decía que era un servicio gratuito, pero iban a pasar a cobrar polas certificacións que se expediran e se facían obrigatorios unha serie de asientos que hoxe non son obrigatorios, pero había un segundo bloque de negocio moi relevante que era nada máis e nada menos que a traslatio de todos os datos, de nada máis e nada menos que de todo o Estado, imaginade o que costa eso en termos económicos. E con carácter presunto, vencellados, por suposto, esos datos a un irmá do señor Mariano Rajoy, Enrique Rajoy Brey, a sazón, como dixen, irmá, co que, insisto, imos facer negocio. Pensade ou pensen a relevancia do negocio que ten pois, que a propiedade de todos estes datos. Pero o grave desta cuestión é que xa, como saben, en abril houbo unha encomenda de xestión por 4 millóns de euros para unha parte desta cuestión que é justamente os expedientes de nacionalidade. E eu quero aquí lembrar unha cuestión e sinto que non estea o señor Rueda. O director xeral de Xustiza na sesión de control da Comisión Primeira na semana pasada dixo unha cousa grosa que eu quero dicir aquí. Xustificou a encomenda de xestión por 4 millóns de euros, eso sí, o servicio gratuito, pero 4 millóns de euros que paga Juan Pueblo porque o servicio funcionaba mal. Ben, como están aquí os funcionarios e as funcionarias, vou dicir, e así o din as enquisas de avaliación, de que o Rexistro Civil é efectivamente o servicio mellor valorado pola cidadanía deste país e do conxunto do Estado. Se hai algo que ten que estar nas mans públicas, igual que a Inspección de Tributos, é justamente todo o que atinxe a materia do Rexistro Civil. Por tanto,
tanto, dende logo, este foi un erro histórico do Partido Popular e esperemos que o anuncio que se fai hoxe seña definitivo. Por tanto, señora Sestallo, coido que, a pesares do papismo, máis papismo que o Papa do Partido Popular de Galicia a semana pasada, pois nesta ocasión o Partido Popular aquí hoxe prema o botón para dicir que sí, xa que están anunciando que van darlle unha volta. E remato xa, o traballo está feito, chámase isto de socializar perdas e privatizar beneficios. Costou digitalizar o rexistro civil máis de 128 millóns de euros, que agora imos poñelo en riba da mesa no caso de Galicia, pois de tan só 5 rexistradores mercantís. Veremos como queda esta cuestión. En todo caso, supoño que en coherencia hoxe o Partido Popular votará favorablemente. Gracias, señora Díaz. Grupo Parlamentario Popular, señora Prado.